Ola, moi boas. Como cada xoves damoslle a benvida ao noso programa especializado no medio mariño. No programa desta semana falaremoslle da publicación do decreto das confrarías que regula a convocatoria de eleccións nos pósitos de toda Galicia. Falaremos tamén dos temporais das últimas semanas que manteñen a flota amarrada e das obras do futuro mercado de Ribeira que poderían retomarse a mediados de abril. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Titulares e comezamos. Mal arranque do ano para a flota pesqueira galega que permanece amarrada ante as sucesivas alertas no mar. Satisfacción no sector tras a publicación do decreto de confrarías que permitirá convocar eleccións en todos os pósitos galegos. Aínda así a valoración do procedemento é desigual. As obras do futuro mercado de Ribeira poderían retomarse a mediados de abril despois de que se presentara a modificación do proxecto. A vaga de temporais que se viñeron sucedendo dende mediados de decembro fixo que boa parte da flota tivera que permanecer amarrada a maior parte do tempo, puidendo tan só faenar en días alternos. Isto tivo como consecuencia o desabastecemento dos mercados, aínda así os prezos non foron demasiado altos. O mal tempo segue sen dar tregua aos profesionais do mar que ven como un día tras outro teñen que permanecer en terra por mor das alertas activadas. Isto ten como consecuencia o desabastecemento de lonxas e mercados, xa que hai xornadas nas que apenas se descarga mercadoría. Bueno, pois a situación sigue un pouco máis do mismo, non? Desde diciembre que estamos así, traballamos 2 días, 3 non, e bueno, pensábamos que iba a facer que nos iba a dar un pouco de tregua ao mal tempo, pero volvemos a empezar. Sabes, está toda a flota amarrada outra vez, só salimos aí amanhã hai 20 embarcacións do marisqueo aquí ao ladoño de terra, pero bueno, a maioría se viñeron para terra tamén, e o resto da flota de outras artes está toda amarrada. Aquí na lonja non vai haber nada, a ver, o que vai haber é un barco por aí que fora por dentro dunha ría, que está un pouquinho máis abrigado, pero o resto das outras especies, tanto do pulpo como a aparellos e todo, está toda a flota en terra. Xa levamos máis case un mes e medio, cerca de 2, desde o 15 e 16 de decembro, que xa empezaron a parar tamén o arrastre, ao coincidir xa nas datas do Nadal, que o peixe, o lirio, a pescadilla, pois non tiña moita salida. Pero empezou xa a vir o mal tempo, e peixe que podía ter bastante salida, como robaliza, como marisco todo, nécora, ameixa, pois empezaron a vir temporales, e non paramos desde entón. Aínda así, os días en que o mar dá un respiro, a actividade en lonxas como a de Ribeira é frenética, posto que os compradores necesitan mercadoría para vender. E nesas xornadas os prezos están a cotizar máis ben á baixa, co que o sector non acaba de levantar cabeza. Ben peixe de moitos lados. De feito, un recalmo que hubo o mércores da semana pasada hasta o venres, ainda hubo bastante peixe e baixou. Señal de que cando hai moito peixe tamén o precio pois baixa. Pero bueno, o mar é así, hai que adaptar el. Sempre, onte, ainda hubo peixe, non moito a cantidad, pero hubo ainda peixe para pescar bastante, tuvo un precio bastante razonable. Xa digo, os 3 últimos días da semana pasada, o peixe baixou moitísimo. O chopo chegou a 3,80, o lenguado chegou a 12 euros, a ameixa babosa, a ameixa roja baixaron moito, bueno, unha que non ten xa a calidad que tiña. O polvo mantense bastante arreglado, pero iso se hai cantidad. Se non hai cantidade, principalmente os primeiros días da semana, lunes, martes, pois o peixe volve a subir, porque a xente ten que levar peixe para casa e ten que levar peixe para vender. Aínda que son moitos compradores na lonxa de Ribeira, pois non todos son mayoristas, e aínda que teñen que levar unha caixa do que sea, de xurel, de pescadilla, do que sea, pois teñen que levar e comprar para poder ganar o xornal. Bueno, esta semana pasada o que notamos foi que descendeu bastante o precio do produto, non? De case todos os peixes. Peixe e marisco. Nos agora a ameixa, o que é a rubia, estamos la vendendo a 4,90 e 5 euros. E a babosa a 10 e pico e 14 máis cara.
No peixe tamén baixou, pero bastante logo o que era as semanas pasadas, esta semana, notase moita diferencia do precio do peixe, non? Non ten que ver que suba un día como hoxe ou como mañá que hai moito mal tempo, e que non hai ningún peixe na plaza, pero a maioría, se que viña bo tempo outra vez, notamos que descendeu moito o precio. Normal en enero, febrero, ahora que veñen os carnavales e todo, pois sempre descende moito o precio do peixe, non? Pero, bueno, por este ano, como non se foi moito ao mar, contábamos que se vira un pouquinho máis tamén, pero notamos que cando hai un pouquinho de bo tempo, un día ou dous que vamos ao mar, pois que non están os precios moi altos tampouco. O mal arranque do ano fai prever unha campaña modesta, aínda que cedo para falar das expectativas. Pois as expectativas é o normal, o do mariñeiro, non? Esperar a que veña a bo tempo e poder traballar, polo menos se vas traballando algo, aínda que non sea moi cara, pois vas ganando algo para comer. E de outra maneira, se hai moito mal tempo, xa non sales ningún día ao mar. E o mariñeiro, se non sale ao mar, pois xa non ten ingreso ningún. A verdade é que este ano salimos mal por todos os aspectos, non? Empezamos con medio de tosinas, mal tempo, si, xa non había moito produto tampouco de marisqueo tamén, había zonas que ainda había un pouco marisco, pero na maioría das zonas xa non había nada. E entón, vamos afrontando, tirando pouco a pouco como podemos, máis mal que ben, pero bueno, a ver que vai pasando estes 2 meses agora, a ver como somos capaz de afrontar o que se nos ven encima, non? Esperemos que polo menos que se poda traballar e que suba un pouquinho máis o precio do produto, non? Porque se non sube, tal e como temos agora os gastos van subindo por todos os lados, xa che digo, non hai maneira de que defendas, non? Se tes tamén máis gastos que ingresos do que vale o produto, pois máis difícil vamos a ter todos para aguantar o tirón este. Neste sentido, agardan que sexa mellor que o 2013, cando a rula ribeirense rexistrou un importante descenso na facturación, motivado fundamentalmente pola escaseza da sardiña e o traslado das campañas do cerco a outras comunidades da costa cantábrica. A verdade que foi mal. Hubo un descenso do 14, 60% en facturación, un pouquinho aumento das descargas en un 60%, en 600.000 kilos aproximadamente, pero a facturación baixou bastante. E seguramente foi debido ao cerco, mas o resto dos sectores, tanto marisqueo como arrastre, mantuveron, incluso subiron as súas descargas, pero o cerco, todas as campañas agora da anchoa, das campañas da xarda, teñen que irse para fora, teñen que irse para o País Vasco, e non venden aquí, e iso notase. E despois, se unimos a iso a que a sardiña prácticamente desapareceu en todo o verán, pois influiu bastante. Casi foron 1 millón de euros en sardiña menos, 1 millón de euros en xurel de cerco menos, e 600.000 euros en polvo menos. Prácticamente dá eses 5 millóns, sacando outras especies que puderon decaer tamén, foi no que hubo descenso. Pero claro, un pequeno repunte das descargas, que nos situamos en 27.700.000 kilos. Estes resultados evidencian as consecuencias negativas que está a ter o actual reparto dos TAC, que obriga aos cerqueiros a iniciar a campaña fora de Galicia, o que volve poñer de manifesto a necesidade do reparto individual por embarcación. Vense obligados a coller xa prácticamente o TAC que teñen desa especie, principalmente xarda, e tal nos primeiros meses do ano. Entonces van a coller onde está en ese momento a especie, que é no País Vasco, e seguramente onde vale máis. Outra, levan sin faenar desde hai 2 meses prácticamente. Entón, están esperando que abran a campaña para ir traballar e para ganar algo, porque aínda que sea que teñan que desplazarse, teñen que empezar a traballar e teñen que empezar a conseguir un ingreso, senón a que esperan, a que veña a sardiña hasta junio, non, teñen que ir canto antes. De todas formas, as cuotas individuales por barco resultaron ser rentables, porque o lirio foi a primeira especie outra vez, desde hai sabianos que non era, que era o xurel. Este ano volveu a ser a especie con máis ventas e máis volumen de descargas na lonxa. Estamos tendo problemas con todo, non? Tanto con cuotas para repartimentos de peixe, tanto para o xurel como para a xarda, para todo, que non chegan as cuotas que hai. Estamos tendo uns pequenos problemas aí. E non sabe como vamos a afrontar. A verdade que sardiña tampouco non se ve expectativa que haba tampouco para outras embarcacións, e a ver como aguantamos o tirón. A pesar da importancia de manter o volume de negocio, fundamental é a seguridade, polo que se recomenda facer caso das alertas activadas pola Administración e non saír a traballar se pode entrañar algún risco.
Xaneiro sempre foi un mes que empezaba un pouquiño ben, porque empezaban os barcos os do arrastre a ir ao Lirio, o Lirio valía, de feito están en Santander, pero bueno, non poden traballar, porque aquí sempre escasea un pouquiño máis o Lirio e a pescadilla. Todos buscan mar e buscan vida, igual que os nosos barcos do cerco, pois buscan salir onde sea. Os malos tempos, bueno, pois hai cada todos eles. O importante é non arriesgar, se hai mal tempo, non poden traballar, é mellor quedar en puerto unha semana, xa virá o bo tempo, xa virán peixes a patadas, e xa virá ocasión para ganar cartos e para vender. O importante cando hai mal tempo é a seguridade. Eu penso que temos unha flota moderna, pero que tamén ten que ter cabeza e sentidiño para poder salir ao mar cando se poda traballar. O Diario Oficial de Galicia publicou o decreto das confrarías que unifica os procesos electorais en todos os pósitos galegos. Unha boa nova xa que viñan demandando que se convocaran eleccións, aínda que non se tuveron en conta moitas das demandas presentadas polos pósitos. Aínda que a convocatoria de eleccións será un clamor na maioría das entidades, o decreto non dá resposta a moitas das demandas do sector. Entre as alegacións que non foron atendidas destaca a demanda de listas pechadas, que segundo o patrón maior Rianxeiro suporían unha vantaxe para os socios á hora de votar. O que vai pasar que con listas abertas, eu penso desde o meu punto de vista que vai ser un desgoberno total. Vai ser un desgoberno porque pasa en todas as agrupacións cantas hai, incluso en agrupacións de bateiros, infiltrase un no medio ou que sea, e non che aparece as reunións, ou non che aparecen 3 ou 4, que sean. Hai por cofradías limítrofes que está pasando eso, sabes? Entón, é un desgoberno. Eu penso que a responsabilidade do equipo, que en todas partes hai listas pechadas, é unha responsabilidade do equipo de goberno, o ben ou mal que se faga. Tanto dá que se faga ben como se faga mal. É unha responsabilidade de quen goberna. Como son cada 4 anos, pois a mellor aplicación que é o castigo, non? Se en caso se quere presentar esa persona ou ese equipo que non funcionou. A hora de, como dixen antes, eso de listas abertas, non está moita xente por a bondade de presentarse a ningún cargo. Digamos que é na cofradía ou en outras. Eu penso, en falar que hai un montón deles que non repiten. Non repiten, non? Un montón de patrón maiores, máis na provincia de Pontevedra, que non van a repetir. É o mellor, pois será unha maneira para que desapareza o mellor incluso que as cofradías. Todo o contrario do que pensa o patrón maior da Pobra, que considera que as listas abertas son o modelo máis democrático para a elección dos membros dos órganos representativos. Estáse falando por aí cousas que a min me causan un pouquiño de gracia, como pode ser o das listas abertas si ou non. Eu considero que as listas abertas é o máis democrático que pode haber, sempre cando non se vicie. O facer listas pechadas implicaría a ter un monogoberno, sin que houvese nadie discrepante dentro. Eu considero que eso no século XXI non se pode concebir nin consentir tampouco. Outra cousa é que nas más das persoas que elixen despois aos distintos representantes está que van a votar por este, polo outro ou por aquel. O sea, eu considero tamén que se debeu dar un paso máis alá e que o voto debeu ser, ou debería ser nominal tamén. O sea, coa representación que corresponde a cada sector, pero os votos todos nominales. A que me refiero? A que de entrada o patrón maior e a unha xunta xeral fose elexida por todos e cada un, non por sus sectores elegir os seus representantes para despois, non, facer, neste caso, a elección desde outro parámetro, a elegir todos, volvo a repetir, dentro dos sectores que manteñen estas estructuras, votar a todos os seus representantes. Que hai 200 persoas a votar? Pois que as 200 elijan, por exemplo, as 20 persoas. Por suposto, repartindo as distintas persoas de cada subsector, entendes? Ou sea, eu considero que sería máis democrático aínda se cabe, non? Outra cousa que, bueno, o decreto está como está, esperemos que máis pronto que tarde se poidan celebrar as eleccións nos pósitos, como sea, e esperemos que sea para ben, non? Considera pola contra que colectivos como o Mexilloeiro non deberían ter representatividade, xa que apenas aportan beneficios á confraría. Neste sentido, Maneiro aposta porque a xestión do pósito estea na man dos profesionais do marisqueo, xa que son os sectores que manteñen a cofradía. Eu considero que métese como profesionales ou como persoas que poden estar xa non afiliados a unha cofradía de pescadores, senón a ostentar cargos representativos, neste caso, pois a xentes que non aportan ningún céntimo de euro
dinheiro ás entidades, máis que a unha pírrica cuota de afiliado, non? Polo tanto, eu creo que por ese campo debería ser mirado moito, non? Eu concretamente estou falando da meticultura, neste caso do sector do mexillón. O sector do mexillón ten unha gran estructura que eu creo que as cofradías deberíamos envidiar por as asociacións tan operativas que teñen, aunque moitas veces teñen moitos problemas tamén, pero bueno, en un sector grande tamén é raro que non nos houbera, non? Pero quero dicir que non fan nada en absoluto pois, nas lonxas, non fan nada en absoluto pois, nas propias entidades, única exclusivamente os obligan a estar afiliados a elas polo tema do porto base. Eu creo que nos tempos que estamos no século XXI, eso non ten por que ser así. E eu penso que hai moitísima xente deste sector que opina exactamente igual que eu, non? O sea, nós influimos algo á hora de decidir como se explota os parques de agricultura, etc. Non, pois polo tanto, como é posible que outras persoas poidan influir en como se desarrolla o traballo, neste caso o marisqueo. Eu creo que concretamente quen debe gestionar as cofradías de pescadores son aqueles que aportan, non? Por exemplo, pois o temos moi claro pois co que cos sectores que temos na nosa cofradía de pescadores, que é o marisqueo a pé e o marisqueo a flote. Incluso a pesca artesanal, pois por non ter unha demanda suficiente nesta lonxa, fai as ventas en outros portos e as ganancias quedan neses portos, non? Refiérome que xa o que habría que buscar é que estas neste caso estas institucións, estas corporacións foran dirixidas sempre por aqueles que están aportando no día a día. Outra cousa que simbólicamente, pois tanto os afiliados que hai a modo simbólico, xente xubilada e demais, que quer seguir mantendo a afiliación, pois poidan estar encuadrados, pero non a hora de tomar decisións. Pola contra, o patrón maior rianxeiro critica o feito de que non podan concorrer ás eleccións afiliados que xa non estean en activo, xa que poderían aportar a súa experiencia e o tempo libre para mellorar a xestión interna. Entón non deixen presentarse a unha persona que estea jubilada. Pois é, desde o meu punto de vista, pois son señores que teñen a experiencia toda, que teñen unha empresa que defender, teñen tempo libre, moito tempo libre, pois a xente, pois o mellor tiñaña que dar pase o que a poderem ir nunha lista para defender o que é a súa empresa, digamos, porque quedar fora, é dicir que, por exemplo, digamos, vamos a Ribeira, un presidente de marisqueo, sin ánimo de despreciar a nadie, non? É dicir que estea gobernando, pois, o dun armador que ten 2 ou 3 ou 4 barcos de altura, que estamos xogando moito, co que está pasando agora, con estas cotas e todo eso, estamos xogando moito. Eu digo que isto dá, xa as asociacións algúns que se fixeron, sea o caso de Ribeira, ou outros puertos, están levando moito que é as desfeitas o que é na cofradía. A espera de que se convoquen oficialmente as eleccións, non está moi claro o futuro destes dous históricos patróns maiores. Manuel Maneiro, tras 14 anos á fronte do Pósito da Pobra, considera chegado o momento da renovación. Pola súa banda, Baltasar Rodríguez, patrón maior de Rianxo dende 1996, aínda non tomou a decisión, malia que non descarta marchar se xorden novos interesados en coller as rendas do Pósito. Novo paso adiante para que se retomen as obras do Mercado Municipal de Ribeira. Xa se presentou a modificación do proxecto e os traballos poderían iniciarse a mediados de abril. A empresa 2C Arquitectos encargouse da modificación do proxecto do Mercado de Ribeira, que introduce importantes novidades con respecto ao inicial. A planta baixa estará ocupada polos actuais usuarios da praza para a venda de produtos frescos, mentres que o primeiro, segundo e terceiro andar quedarán habilitados para a instalación de postos de venda de alimentación e establecementos de hostalería. Por último, a cuberta dotarase dunha terraza de madeira para o seu uso estacional durante o verán. La planta baja va a quedar ocupada por los usuarios actuales del mercado. ¿Vale? Es un requerimiento inicial que el Concello nos plantea, ¿no? Las plantas primera, segunda y tercera en esta nueva propuesta quedan de alguna manera preparadas para establecimientos de hostelería y o de venta de productos de alimentación. Se trata, por tanto, de una nueva disposición para, sobre todo, conseguir una mayor flexibilidad de uso de todas las plantas, ¿no? Se trata también de darle una concepción unitaria, no tan segmentada como el proyecto anterior,
que permita también tener una lectura de continuidad, sobre todo para evitar la posibilidad de que las plantas bajas queden ocupadas y, sin embargo, las plantas altas pues queden por su digamos, menor atractivo comercial, queden desocupadas o no quieran ser ocupadas por los futuros explotadores, ¿no? Pero todo ello teniendo en cuenta las particularidades de cada actividad. Es decir, que si hay hostelería por un lado y hay mercado por otro, pues, por ejemplo, el problema de los olores es un problema moi importante que hemos querido contemplar, ¿no? Os principais cambios no proxecto refírense aos sistemas de elevación coa instalación de escaleiras mecánicas ata a última planta, reducindo o número de ascensores, co que só quedaría un para persoas, ademais dos montacargas. Adotouse tamén unha solución técnica máis sinxela para os espazos comuns e o sistema de climatización para garantir unha maior eficiencia enerxética. Eso se traduce en unha serie de cambios en el proyecto, no mucho en lo que es la apariencia general del edificio, que se mantiene, básicamente se mantiene, pero sí en la mayor parte de las cuestiones internas del edificio. Por ejemplo, los sistemas de elevación. En esa idea de la unitariedad del conjunto, pues hemos querido llevar las escaleras mecánicas hasta la última planta. Sin embargo, al tener escaleras mecánicas en todas las plantas del edificio, hemos reducido el número de ascensores. Solamente quedan un ascensor para personas, para, bueno, apoyo en minusválidos o usos ocasionales de gente con carritos, algo así. Hemos tenido que revisar también las condiciones de compartimentación y evacuación, escaleras, sectores de incendio, fundamentales en estos edificios, en cualquiera, pero en estos fundamentalmente. Hemos revisado la solución estructural para hacer una solución estructural más sencilla y por tanto más económica, que permita compensar algunos incrementos que se producen por razón de otros cambios. Hemos revisado todas las instalaciones para conseguir que se adapten precisamente a dar servicio a esa pretendida flexibilidad de los puestos, ¿no?, y de la diversificación de posibles explotadores en lugar de la concentración que había antes en la planta tercera y la planta cuarta, ¿no? A pesar dos cambios, o edificio manterá unha estrutura moi semellante ao proxecto inicial, con fachada de vidro, aínda que sí se modificaron os materiais. Tras a aprobación do proxecto no pleno, abrirase un prazo para a presentación de ofertas de 24 días. De acuerdo con los plazos que maneja este equipo de gobierno, a lo largo del mes de marzo se procederá al estudio de las ofertas presentadas y, por consiguiente, a la pertinente adjudicación, que entendemos que será a principios de abril. Ya a principios de abril, más o menos, ya se podría proceder con la firma del contrato y el consiguiente replanteo. Repito, a principios de abril. En resumen, los trabajos para la finalización del mercado podrán comenzar, entendemos entre, si me corrigen aquí, pero entendemos más o menos entre el 15 de abril y el 1 de mayo. Repito, entre el 15 de abril y el 1 de mayo ya podrían empezar los trabajos. 15 de abril, 1 de mayo. Por otra parte, también informar que el plazo de ejecución inicialmente previsto para el desarrollo de dichas obras es de 10 meses. O orzamento total para a execución da obra ascenderá a 2.984.000 euros. O Concello xa obtivo a confirmación da prórroga para poder executar os proxectos enmarcados no Plan Ribeira Atlántica, cofinanciados con fondos europeos. A loita contra a fraude no etiquetado dos produtos pesqueiros ocupará boa parte do noso apartado das breves. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida de Galicia vende integrarse na rede da Asociación Española de Denominacións de Orixe, Origen España. Así, a primeira denominación rexistrada pola Unión Europea para un produto do mar pretende promover e loitar polo recoñecemento do cultivo tradicional e sostible do mexillón nas rías galegas. Trátase do selo diferencial fronte ao produto foráneo que, tras a exención de arancéis acordada entre a Unión Europea e Chile, está a ter efectos moi negativos sobre o sector, que deixa de vender ata 100 millóns de kilos anuais. O presidente do Consello Regulador, Francisco Alcalde, valorou moi positivamente a entrada en Origen España para combater a fraude, xa que actualmente os transformados de mexillón que veñen de fora refírense ao produto como mexillón das rías galegas, cometendo así unha ilegalidade.
Precisamente o Consello Superior de Investigacións Científicas coordina dende Galicia un estudo internacional sobre a fraude no etiquetado dos produtos pesqueiros. O proxecto Label Fish conta cun investimento de 1,9 millóns de euros e a participación de 5 países, ademais de España, Francia, Portugal, Reino Unido, Irlanda e Alemaña. Céntrase na análise dos derivados do atún, bacallau e anchoa. Ademais de coñecer o grao de cumprimento da normativa europea en materia de etiquetado, pretende estandarizar por primeira vez en Europa as técnicas de identificación de especies mariñas comerciais. Todo co fin de dispoñer de sistemas de control máis eficientes e favorecer a confianza dos consumidores nos produtos fabricados na Unión Europea fronte á competencia de terceiros. O Consello de Ministros aprobou o Real Decreto polo que se regulan os títulos profesionais do sector pesqueiro, establecendo as condicións básicas para a súa obtención. Divídense en 3 seccións. Por unha banda, a de ponte con títulos de capitán de pesca, patrón de altura e patrón de litoral. A sección polivalente que aglutina patrón costeiro polivalente, patrón local de pesca e mariñeiro pescador. E por último, a sección de máquinas que integra mecánico maior naval e mecánico maior. O novo decreto supón unha simplificación normativa e establece a vía para a homologación de certificados. Supón ademais a introducción do contido do Convenio Internacional sobre normas de formación, titulación e garda para o persoal de buques pesqueiros. O obxectivo é garantir a seguridade dos profesionais e a protección do medio mariño. Pois así chegamos ao remate do noso informar desta semana. Xa saben que, como sempre, estaremos de volta o vindeiro xoves, pero poden volver a vernos mentres, tanto a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Vémonos a vindeira semana. Ata entón.